comecei a escrever na adolescencia, nos tempos escolares, nos descansos, ou nos tempos dos estudos, das salas de estudo, e ao mesmo tempo que eh, comezaba a escrever poesía amorosa aos amores eh, da primeira adolescencia, do xado final da, da infancia, ia, a, ia vivindo todo o entorno que a mão dos meus avós eh meían a dar o idioma, os nomes das cousas, os nomes dos paxaros, os nomes das plantas, as viaxes, aos pequenos regatos cos meus cos meus amigos e mm, todo isto ia aparecendo eh nos primeiros poemas sin ser consciente de que eh de que no futuro escribiría poemas Posiblemente, cando eh, se acaba o tempo escolar e cando tomo máis consciencia de que aquello que estaba a escrever era poesía e que no futuro pois, me marcaría humanamente. ¿no?